un sector que a maior parte da xente que se incorpora cando aparece a Fundación 061 e cando empeza o Sergas a poñer ambulancias de hospital e de traslado de diálisis, estamos falando de aí 15 anos ou un pouco máis, xente que estaba 24 horas co teléfono pendiente da ambulancia, que levaba a ambulancia para a súa casa, que salía sábados, domingos, toda a semana, non? Posteriormente, é certo que o sector fuixe profesionalizando moito máis, a xente se fui sindicalizando, cando ocurro dos contratos, que o 061 primeiro, o Sergas despois non urxente, o fan contratos por debaixo de custo, a xente aí xa non traga. Saben que eses contratos por debaixo de custo, as empresas van intentar rentabilizarlas co seu lombo, e van a sacar eles do seu peto. No noso sector tiña un convenio colectivo conselado de máis de 4 anos, porque, entre outras cousas, as empresas non tiñan nin o máis mínimo interese, ningún tipo de presión por parte da propia administración para que isto se movese. As centrais sindicales, sobre todo Comisión UGT, non se mobilizaban. Entonces, os traballadores nos víamos un pouco que estábamos un pouco ás mans de calquera, non? Que o único que loitaba por nós era a CIGA. Despois desto, que, digamos, detona estas reivindicacións que dan como froito este cuarto convenio colectivo de transporte sanitario en Galiza, pois este cambio necesario na contratación da administración por parte das empresas e que a nova lei administrativa obriga a ter como referencia o coste real do servicio. Entón, neste contexto é onde volve outra vez a poñerse sobre a mesa a necesidade de ter un convenio colectivo negociado e é cando a CIGA, inicialmente como sindicato mayoritario no noso sector, empeza esas movilizacións e que logo outras centrais sindicais se ven pues, na obriga, por decirlo así, de apoyar este movimento e de que entre todos, afortunadamente, consigamos un convenio colectivo que creo que tenga aceptación de a inmensa maioría dos traballadores e traballadores como algo moi positivo, ¿no? Sí, a administración é absolutamente pirata. A política e ideoloxía de quen goberna neste momento a Xunta creo que é meridianamente clara. Aquí o que pretenden é aforrar diñeiro, continuar cos recortes, dálles igual a calidade asistencial, dálles igual a calidade laboral, e iso que queren aforrar diñeiro. Dentro de todas estas movilizacións, sempre tiñamos dous frentes abertos, que era a frente contra os empresarios, co obxectivo de firmar o convenio, pero tamén un frente contra a Xunta, como primeiro responsable de chegar a esta situación. Houve moitísimas xornadas de loita, houve moitísimas denuncias, demandas no xulgado, houve varias convocatorias de folga, no ano 17 fixemos un día, que era un día simbólico, pero que queríamos magnificar e que a xente tiña capacidade de facer folga e que estaba disposto a facela. Incrementamos a presión no ano 18 con 6 días, alternos en 3 meses diferentes, en solitario sempre e sempre co traballo en contra de outros sindicatos. E logo, finalmente, xa no ano 19, si se fixe unha folga que non chegou a ser indefinida, pero, bueno, somos 2 meses en días alternos, donde xa si se sumaron Comisión UGT porque non lle quedou ningún outro remedio que sumarse, evidentemente. Realmente, nesta parte da folga se demostrou o que viña dicindo a CIGA desde 2016, que ou nos mobilizábamos, ou salíamos á calle, ou non existían fórmulas máxicas de que a patronal mirara por nós, a Xunta mirara por nós, non. Decidiron ir para diante, porque levábamos moitos anos parados con convenio. Prácticamente conseguimos casi todo. Temos unhas subidas salariales brutales, estamos falando dun 22% a partir do mes de novembro. E en 3 anos é un 22% de subida salarial, incluindo a subida coa terceira paga extra, que era unha reivindicación histórica do sector. Para todos os tipos de contratos, non só en prácticas. Pero, ademais de todo eso, o contrato en prácticas pasa a cobrar sempre, desde o primeiro día, un 85% do salario. Unha das cousas máis importantes da que estamos orgullosos neste, orgullosas, non, neste, deste convenio colectivo, fora do que é o ámbito económico, que é moi importante, porque levamos moito tempo co salario, non, conselado, e esa paga extra que non estaba consolidada e que se perdera, pois é aspectos como de que son pioneiros no noso sector e tamén, por extensión, no sector sanitario, como é a protección á muller embarazada no noso ámbito que ten en cuestións de prevención de riscos laborais tan altamente perigoso, pois que dende o primeiro día de pôr en coñecemento esa situación, no, de gravidez, pois que esa persoa ten un nivel de protección total e absoluto. Houve unha adhesión extraordinaria da xente a esta folga, e todo mundo se deu cuenta que a CIGA era quen lideraba. A verdade é que a folga funcionou moi ben e a xente estaba determinada a continuar, e esa determinación que apercibiron na Xunta e que apercibiron os empresarios, creo que nos deu triunfo, non? Pois iso foi ao final o que fixo que a Xunta,
tuviera que doblar y que a partir de ahí doblaran también los empresarios, evidentemente. Eu coido que eu me quedaría con eso, non? Que o feito de contar con unha grandísima movilización e o esforzo de xente que antes pues, quizás non tiña posibilidade de ter un contacto con demais e, polo tanto, non se movilizaba ou tiña medo incluso, pues este é o serme que conseguiu, non? Que acadáramos este convenio colectivo. Non? A movilización é o que nos axudou a conseguir, eu creo que un dos mellores convenios que asinou o sector na súa historia.